Empezas ti. Sí. Non está. No. N. Sí que está. Mauro. A. Non está. Manu. F. Sí que está. Diana. S. Non está. Guille. U. U. Sí que está. Dani. I. Non está. Leti. M. Non está. Yanira. T. Tampouco está. Raúl. Y. Non está. Alguén do público se sabe a letra que falta? Raúl. Acá. K. Sí. É unha forma musical moi bailable. O seu creador foi James Brown, que cantaba cancións como esta. Pero tamén coñecemos outros artistas e grupos como Prince, Tecnicamente, ou Funkadelic, que soa así. Tamén conocemos a outros artistas galegos como Dr. Frankenstein, Loretta Martin, outro que soa así. Os instrumentos musicais mais utilizados no palco são o baixo, a guitarra elétrica, o saxofone, a trompeta. música típica é a batería. Música típica de artistas afroamericanos con seus peinados afro. Pero tamén usan pantalóns moi raros chamados campana. O funk é como unha pócima mágica. Contamos un poquinho de soul, e unimos un poquinho de jazz e de rock. E rematamos con un gruliño de ritmos latinos para bailar.